Nos concellos do interior do Salnés, salvo en Ribadumia, todo fai indicar que haberá cambios de goberno. O rexedor que ten asegurado o seu mandato outros 4 anos é David Castro. O líder de Independientes por Ribadumia, tras a maioría absoluta, asegura que dobrarán esforzos para traballar para o pobo. Por lo tanto, eu creo que é un día de alegría para todos os veciños, para a familia de Independientes por Ribadumia, e, bueno, pues realmente pues, temos que seguir na mesma línea. Eu creo que os veciños pues, superan entender o traballo que nos fixemos e queremos pues, precisamente agradecerllo pues, doblando esforzos para poder traballar para un pobo. Independientes por Ribadumia conseguiu 8 concelleiros, 3 máis que nas pasadas eleccións, xusto a mesma cifra que baixou o Partido Popular, que pasou de 6 a 3 concelleiros. O líder dos populares agradeceu o traballo da súa formación, pero admite que o resultado foi un pau. O único que podo decir é que estou moi orgulloso da xente que me acompañou nesta andadura e que para nós pois, é un pau grande, igual que imagíneme que para as demais forzas que se presentaron a estas eleccións. En Meis todo fai indicar que o goberno municipal trasladarase aos partidos da esquerda. O resultado electoral estivo marcado pola perda de 2 concelleiros para o municipio debido á baixada da poboación. Socialistas e nacionalistas repetiron con 5 e 1 concelleiro respectivamente e o PP descendeu de 7 a 5. Marta Giraldez celebraba onte o que parece indicar que será o cambio político de Meis. Pois nada, a valoración moi positiva, que a veciñanza de Meis dixo que quería cambio e por fin se do a cambio en Meis. Temos cambio! Pola súa banda, o PP de Meis lamenta que non vai a gobernar a lista máis votada e que o fagan o PSOE e o BNG tras a súa oposición destructiva. Os que se van a unir e van a gobernar o Concello de Meis, pois tamén os quero felicitar, porque non cabe duda que eles no seu traballo, no seu labor que fixeron, máis que nada destructiva. A incerteza está no Concello de Meaño. Os populares volven a ser a forza máis votada conseguindo 6 concelleiros, pero unha alianza entre Meaño Independiente que obtivo 5 e PSOE con 2 arrebataríalle a alcaldía aos populares.